A novela Teoría de xogos publicou unha a editorial Laivento de Santiago de Compostela en 1997. Nesta novela, Luísa narra as sensacións de 5 persoaxes ao atoparse cos cambios sociais dos novos tempos. Luísa foi tamén articulista con colaboracións en moitos xornais galegos: Mancomún, Tempos Novos, Grial, Luces de Galiza. Os seus artigos publicados no xornal A Nosa Terra de 2002 a 2004 están recollidos no Libro das Columnas. O Libro das Columnas foi publicado pola editorial A Nosa Terra. Neste libro recóñense os artigos publicados por Luísa Villalta no xornal do mesmo nome, durante 2 anos, de 2000. O poemario en concreto foi publicado pola editorial Espiral Maior no ano 2004. Os seus poemas están dedicados á súa cidade natal, A Coruña. No ano 2003 acadou o 20º Premio da Poesía Espiral Maior e o da Crítica de Galicia no 2005. O 6 de marzo de 2004, Luísa falece aos 46 anos a causa dunha meningite. Os seus restos descansan no cemiterio coruñés de Santa Mara, onde foi despedida por acto organizado por escritores e poetas galegos. O poema un denominador común dende fai varios anos coa programación para os máis cativos. E temos con nós pois un dúo que leva moitísimos anos recorrendo. Eu, se non me equivoco, alasa polo século XII, polo ano 1200, xa andaban pola Galiza de feira en feira, de festa en festa, pois proxectando o seu saber, pero o seu coñecemento, pero que sinceramente non desdeña nada a calquer espectáculo de gran altura, como poderedes comprobar. E máis, poderedes ver que todo canto fan, todo canto tocan, todo canto cantan, é precisamente da súa autoría. A combinación de un músico e un artesán deu como resultado un gran espectáculo que lle puseron de nome Os Monifates. ¡Vengan os Monifates! Cuéntase. Moitas gracias. Bueno, non sei se vos sois da zona ou se vos coñecedes, imagino que sí, non seguro que non, de xente educada a presentarse. Non somos os Monifates, e somos dous músicos, pois, ambulantes. Sabes o que é iso? Hombre, non sei o que sí. Vos pequeños, sabes o que é músico ambulante? Pois é aquel que anda cada día un sitio diferente. Resulta que non se nos de conta que Galicia estaba cheo de povos tan bonitos que vale a pena coñecelos todos. E non nos ocurrou mellor maneira que facelo, pois, sendo músicos ambulantes. Entón, andamos por facer, pero non susto collemos. Empezamos a mirar por todos lados e non queréis acceder ao que atopamos de tantos matorrales. Mellor vos lo presentamos, así comprendedes un pouco mellor a historia. El chamase Farruco. Vente, Farruquiño, onde estás? Ven pa aquí.
Este foi o que topamos en noso gariño Farrico. Que tal? Gusta vos o polo con patacas? Gusta vos o polo con patacas? Ves que vos que xente máis baix temos aquí? Ele moi desconfiado. É moi boiño, pero cada vez que vea que hai que comer polo ou galiña, ponse todo rabudo, empeza a picotazos con todos, pero se sabe moitas cousas. Podo facervos unha pregunta, entón? E para os máis peques, non os máis grandes. Pero que sepades, se os máis peques non saben responder as preguntas, vai ser culpa dos máis grandes. Vale? Entón, eu disparo, vale? O sea que, tranquilos, nunca responsabilidade vosa, xa vos dixen que non sepades a pregunta, pero intentade utilizar a inteligencia que tedes esa astucia para deducir a resposta. A ver, quen de vos sabe dicirme para que sirve esta tabua que me vou a poñer no meu pesco? Alguén sabe para que sirve esta tabua? Venga, disparade. Yo. Dime. Para hacer música. Para facer música. Unha cousa é o fin que eu vai a facer con ela, que non máis nada descamiñado. Pero realmente isto vale por outra cousa, pero moi ben, por aí. Veña, sigue descubrindo. Algo máis? Alguén se lle ocurre algo? Dime. Para lavar. Un forte aplauso. A ver, buiña, non lle interpide ningún. Amigo, como estamos? O que pasa é que se parece que cada unha destas cousas se mete nas vosas vidas, non podedes, pois, tedes que vivir con el que nos quede de vida. Vive 200, 300 anos, é bastante menos, e non se separa de vos. Entón, hai que aprender a convivir en eses estados, verdad, amigo? Unha vez, por sorte, coñecemos a unha señora que nos dou un sabe consello. Díxenos que os trasnos encantalles contar, pero que iso sabe contar a facer. Contra el Mantacén, 98, 99, 100, empezan a botar una vez a ver el blanco e teñen que volver a comenzar de cero. Para nós, santo remedio, temos un placer estaros aquí, así a gusto.